Ao redor de medio cento de persoas, na súa maioría de Ribeira, pero tamén de toda a comarca, participaron onte pola noite na concentración convocada en contra da violencia machista, tralo crime de Lugo no que falecía acoitelada unha muller de 49 anos, presuntamente a mans da súa parella. Reclaman cambios reais para conseguir unha maior efectividade da Lei Galega contra a Violencia de Xénero. Teremos que arrincar ao poder machista os recursos e as medidas que contribúan a poñer fin á violencia machista. Estamos e seguiremos na rúa porque urxe considerar a violencia machista como un problema social e político de extrema gravidade, pero para exixir cambios reais. Non podemos asumir a cotidianidade dos asasinatos machistas cando nos últimos anos máis de medio cento de galegas e máis de 1 millar de mulleres no Estado español foron asasinadas por mor da violencia machista. Exiximos que a Lei Galega de Violencia de Xénero sexa efectiva. Exiximos recursos e o compromiso de vontade real para acabar co terrorismo machista. Non queremos máis mulleres asasinadas. Non queremos pésames. Non queremos minutos de silencio. Non queremos loito. Queremos que non haxa ningunha muller máis asesinada. Querémonos libres, querémonos vivas. Ribeira sumábase así a numerosas vilas e cidades galegas que quixeron amosar tamén a súa repulsa contra esta lacra, que xa suma 10 vítimas no que vai de ano en toda España.